I'm coming to London. Hoxe viaxamos a Roma. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Solo hay que ver lo guapos que estáis, siempre viajando, qué bien lo pasáis. ¿A qué coño os dedicáis? Saúdos, que tal, lamonciños, como estades? Isto é Lambóns de Viaxe, o programa de viaxes da Radio Galega, emitindo desde o Estudio 5 desta casa, falando unha xornada máis sobre viaxes, sobre aventuras. Neste caso, repetimos experiencia, repetimos país, aínda que non cidade. Imos volver a estar en Italia, como no capítulo anterior, imos volver a estar cun compañeiro que estivo ali de Erasmus, pero no canto de quedar en Bolonia, hoxe imos quedar en Roma, pedazo de cidade, Imos viaxar con Juan Ares, compañeiro aquí da Televisión de Galicia. Que tal, Juan? Moi ben, moitas gracias. Pilloute tamén na pandemia, decíamos antes fora de micro que sodes pandemiers, Son, de Erasmus. non me quedou outra. Aparte en Italia, incluso foi o que onde se comezou todo, non? Comezou igual como 2 semanas antes ou así. Os confinamientos. Sí, tocoume vivilo e nada, aceptalo, non me quedou outra. Bueno, agora me contarás como é vivir en Roma confinado, nunha cidade que ten moitísimo para ver, nunha cidade que ten moitísimo para vivir, moitísimo para comprar, se tes un bo peto, porque tampouco é das cidades máis baratas do mundo. Dani Portela, como estás? Moi boas. Neste capítulo 115, os dous patiños, que vamos comentar sobre Roma. Roma é unha cidade con case 3 millóns de habitantes situada no centro da Península Itálica. É a capital da República Italiana e da rexión do Lacio. Tamén se lle coñece como a cidade dos sete outeiros ou a cidade eterna. Día tradición que foi fundada o 21 de abril do 753 a.C., pero recentes investigacións dátano 2 séculos antes. Foi a primeira metrópole da humanidade e converteuse no centro dunha das civilizacións máis influentes da historia. Acumula a máis alta concentracións de bens históricos do mundo. Destaca por ser unha cidade con baixa densidade de poboación pola cantidad de zonas verdes que ten. Está bañada polo río Tíber, é a quinta cidade máis turística do mundo e a cidade con máis fontes do mundo, con máis de 2.000. Famosos modernos de Roma. Sí, porque intentar claro, comentar os famosos na historia de Roma é unha tontería. Non penso entrar aí, efectivamente. Famosos modernos. Modernos son os cineastas Michelangelo Antonioni e Sergio Leone, o do Spaghetti Western. O músico de cinema Ennio Morricone, as actrices Isabella Rossellini e Sofía Loren, Vittoria De Angelis, non sabedes quen é, coñecida por ser a baixista do grupo de rock Maneskin, todo un icono na Italia actual. O futbolista Francesco Totti e o adestrador Claudio Ranieri, a presidenta do Consello de Ministros italiano Giorgia Meloni e o expresidente do Banco Central Europeo Mario Draghi. O Premio Nobel de Física e arquitecto da bomba atómica Enrico Fermi e, para pechar, o novo veciño de Sanxenxo, Juan Carlos I, e xefe de Estado español. Naceu en Italia, naceu en Roma. Inventos de Roma. Non sabía, Sí, claro, por eso o meu grado de interese tamén pola Casa Real. Inventos de Roma, que aquí xa entramos no chiste que fixeron os Monty Python de "E que fixeron os romanos por nós?". Veña, va, dalle. Pois fixeron o cemento, os acueductos, a rede sanitaria, as calzadas, o estado do benestar, o sistema legal, as publicacións escritas a man e o servizo postal. Entre outras cousas. Catro tonterías, sí, Claro, catro totalmente parvadiñas. justificado, un dos mellores chistes do Monty Python Completamente, sí. na súa historia. É que según escribía isto, estaba dicindo, que é o chiste tal cual, escribes eso, vamos. Bueno, pois ata Roma imos ir hoxe neste capítulo 115 de Lambóns de Viaxe aquí na Radio Galega. Imos estar con o noso compañeiro Juan Ares, que estivo ali vivindo 10 meses de Erasmus, non puido disfrutar a cidade durante os 10 meses porque pilloulle no medio o primeiro confinamento que houve en Europa, que foi en Italia, se mal non recordo. Isto é Lambóns de Viaxe, Radio Galega, comezamos. Lambóns de viaxe, Carlos García Verdugo. Ti prego non cominciare, sai che per me è già difficile credere a quanto mi facevi male. Ma se me l'avessi chiesto avrei scalato l'Everest a mani nude. Anche se odio il freddo e soffro pure di vertigini, io me ne frego. Quando menti io ti credo. So che sono più di 1000 quelle cose di me che non tolleravi. Parlare con te è come cercare di afferrare il vento con le mani. Se avevo un problema mi dicevi di
con chi se ne intende. Guardavo cadere tutto a pezzi come fosse l'11 settembre. Dimmi ancora una bugia, poi la verità. Era tutta una follia, però una follia per te non si fa. Non ero più a casa mia, neanche a casa mia, solo 1000 guai. Penso a Davide e Golia, io sarò Golia, tu mi ucciderai. E te l'avrei lasciato fare, perché ero fuori di testa. Dimmi quando ci si perde, a cosa serve fare festa. Fumo sti fiori del male, tutto quello che mi resta. Ora che mi sento inerme, come un verme in fondo al mezcal. Scordati che mi conosci. Con este tema del hacha comezamos este capítulo 115 de Lambóns de Viaxe, por segundo capítulo consecutivo centrados nunha cidade importante de Italia, nesta ocasión a cidade máis importante que ten Italia, que é Roma. Ali estivo Juan Ares, compañeiro da Televisión de Galicia. Juan, que tal de novo? Moi ben. 10 mesiños accidentados porque foi pilloute no medio do Covid, vivindo de Erasmus. Como se vive en Roma para alguén que é estudiante? Como Porque se vive entendo en que Roma? non debe ser barato. Como era o sitio no que decidiches vivir ti? Pois eu vivín, claro, porque a miña cidade, o sea, a miña universidade estaba cerca do Vaticano. Entón eu busqueime un piso por aí cerca e non era un barrio especialmente barato. Entón a odisea de buscar piso foi bastante complicada, en realidade. Igual foi como un mes de búsqueda, porque eu fun ali sen piso, busquei nunha vez estaba ali. E ao final acabei vivindo nun piso que creo que debía ser a casa do porteiro do edificio, ¿no? En algún momento. Entón non era un pisazo, pero estaba nun bo barrio e pagaba pues igual casi 500 euros de alquiler. E como era a casa? Vivías ti só? No, vivía cunha compañeira que foi comigo de Erasmus, de Noia, e con dúas vietnamitas que coñecimos ali que estaban buscando O sea, piso que era tamén. des 4, pagabades 500, uns 2000 pavos o Por aluguer. aí, bastante caro. E para un piso moi malo. Pero si estaba cerca do Vaticano, era para o que é Roma relativamente céntrico, é dicir, podíades ir Sí. andando a varios sitios, a Sí, bastantes sí, sitios sí, da cidade. de ubicación estaba moi ben. Entón, claro, o precio que pagabas era por iso, máis que nada. E que fixeches ese primeiro mes? Onde vivías? Ese primeiro mes fun de Airbnb a hotel, despois acabamos nun albergue de monxas. Sempre coa tua compañeira de Noia, non? Sí, sí, que non era amiga miña, pero como que esta experiencia nos uniu un montón. Home, non había outra, claro, non había Claro, outra. claro, que non quedaba outra. Era de socios, máis que, Sí, non? sí, estábamos socios en Roma. na búsqueda. E eso, creo que o último sitio no que estivemos foi un albergue de monxas que eran las obreras de la caridad ou algo así, creo que eran españolas, pero bueno, non era un albergue gratuito tampouco, cobrábamos por día igual 40-50 euros. Entón, bueno, así, foi un odisea o primeiro E xa estabades mes. estudiando daquela? Sí, sí, bueno, empezamos como igual en outubro, chegamos ali en setembro e empezamos en outubro a estudar. O sea Entón, ese primeiro mes non tivestes moito tempo para ver a cidade, era máis que nada No. buscar. sí, sí. E que tal é a xente para alugarlle pisos a estudantes estranxeiros en Roma? Costouvos moito ou non? A ver, están bastante habituados a que vaya moita xente de todos os países e de Erasmus e así. Entón, como que sí que en algúns pisos non querían estudantes ou pedían un contrato de máis de X duración, mínimo un ano ou así, e nos como buscábamos para 9-10 meses, pois xa por iso non nos collían. Pero bueno, no, ao final acabamos atopando este foi de feito un dos primeiros que vimos, pero como non nos gustou nada, seguimos buscando hasta que dixemos que non atopamos outro mellor, temos que quedarnos con este sí ou sí. Entón foi así, foi un pouco complicado. Bueno, a convivencia coas dúas compañeiras vietnamitas, ben, Genial. xa fostes a Vietnam a velas. Non, aínda non. De feito, aínda siguen en Roma, creo. Aínda quedaron en Roma? Sí. É unha cidade na que a xente quere quedar a vivir? Non sei. Ti se puideses quedarías a vivir en Roma? Non, Por que? porque é unha cidade demasiado grande, demasiado caótica, demasiado turística. Está moi ben, eu ese ano que vivín ali foi un soño, é unha maravilla, pero a de longa estancia non é unha cidade para vivir. O sea, eu preferiría vivir nun pobo italiano, na Toscana, máis tranquiliño, pero aí... É dicir, Italia sí que valorarías vivir en Sí. Italia si coinciden todas as casualidades, se tes Sí. os cartos, o momento, a persoa coa que queres estar, o que sexa. Exacto. Italia sería un bo destino para vivir Sí, para sí, ti. sí. Pero non Roma. Non Roma, non. Para ti nada. quererías vivir na Coruña, en Vigo, en Santiago, Por e non exemplo, en Madrid, non? E de feito, cando estive en Roma, viaxei por toda Italia e fomos a Bolonia e sí que vin que era unha cidade moi universitaria, con moito ambiente de Erasmus tamén, e dixen, buah, por que non escollería Bolonia como destino, que xusto flastes antes de Bolonia, pero o sea, non me arrepinto para nada, pero sí que non é unha cidade na que me quedaría máis de
2 anos a vivir, porque demasiado estímulo, demasiada xente, non sei, acabas un pouco saturado tamén. Cantos estudantes tiña a universidade na que estabas ti en Roma? Pois non che Sabes sabría máis decir ou en menos. número, pero de Erasmus éramos igual nunha clase en Ponte de 80, de Erasmus igual éramos a metade, 40-50, sí, moi xente de todos os países. E como foron os estudios ali? Porque sabemos que dependendo da universidade as experiencias son moi dispares. Primeiro, aprobaches todo? Sí. Tiveches que esforzarte a estudiar moito? Nada. Non, é deste tipo de universidades. Sí, Vale, pero ok. era unha universidade católica privada, que Sí. tiña convenio coa Universidade de Vigo e de feito creo que non sei se pertenecía ao Vaticano, pero era como o 80 aniversario da universidade e foi o Papa a dar como unha charla Era a ali. seguinte pregunta que che ia a facer. Si tiña algo que ver era católica ou non. Sí que era Sí. católica. Canto marca, digamos, non digo currículum, pero sí a experiencia neses 8-9 meses que estiveches ali. Canto marca que sexa unha universidade católica e privada a experiencia? Claro, eu non o notei tanto, igual polas asignaturas que cursei así, como que non había monxas, non se daba clase de religión, era como, non sei, noteino como unha universidade normal, que bueno, sí que tiña moitos Jesucristos por aí colgados e tal, pero o resto era normal e corriente. E estaban moi preparada para coller a xente de fora, porque tiñan incluso asignaturas que daban en inglés directamente. Bueno, pois Juan Ares, faríanche alguna broma. Ali serías Juan Marte. Pues non, Digo eu, non? a verdad que non. Non, ninguna, non. Nunca Son broma. o único estúpido que se le ocurriu. Vale, Juan Ares, facemos checklist habitual para a xente que viviu en Italia un tempiño e aínda o suficientemente novo para aprender, porque cando xa tes a nosa edad xa non queres aprender nada, xa non modificas moito a túa conduta. Modificaches a túa maneira de tomar o café desde que volviches de Italia ou non? É que o café vale calquer tipo, en verdade. Eu suspenso claramente, non? Tanto me vale o café italiano típico como un de supermercado de día, eu que sei, destes fríos, de 50 Vale, céntimos. entón non empatizas con que a única maneira de tomar café bo é o ristretto, o expreso este moi concentrado que toman eles? Non. Ese café é unha maravilla, evidentemente, pero eu cafeína váleme calquera. Vale. Como foi a ida que fixestes cando colliches a decisión, cando tomaches a decisión, Ajá. cando tomaches a decisión de ir a Roma, como foi o proceso? Pois o proceso foi complicado porque, a ver, eu culpome bastante de non ter buscado piso antes de ir, porque unha vez estiven ali foi unha odisea todo ese proceso. Pero bueno, Roma era unha cidade que eu xa visitara cando estaba no instituto, que fomos de excursión de religión, de feito, e como que tiña moitísimas ganas de volver, e cando me surdiu a oportunidade de irme de Erasmus dixen que vou a Roma 100%. Entón como que tiña moitísimas ganas, sí que tiña que ir un pouco máis preparado quizás, pero bueno, creo que ao final sobrevivín e bueno, e aquí estou. Bueno, nese checklist quedan algunha pregunta importante para nós. Aprendiches a cociñar ben comida italiana, pasta? Rompiches os espaguetis diante dun italiano? Non moito. Non, porque eu prefería ir a comer por aí fora que cociñar en unha casa. Entón, a pasta que fan ali se que é unha maravilla. Pero sí que sabes diferenciar agora mesmo se o cociñeiro é italiano ou non. Sí, se tomas unha pasta. Pode ser. Sí. Unha boa pasta, sobre todo se é fresca, nótalo. E se és un estudante o feito de ir xantar fora todos os días ou asiduamente, non é demasiado caro? Hai sitios onde atopar? Hai sitios baratos, se sabes coñecelos, podes comer moi barato. E como das con eles? Pois vivindo ali, supoño, e coñecendo a xente, e ao final como que vas probando, vas catando e dis, este non está no meu presuposto, pero este sí. E igual unha pizza margarita inteira no sitio correcto pode salir por 4 ou 5 euros. Ostras. Entón, Ben. pero claro, tamén tens que intentar equilibrar e comer un pouco sano, senón é todos os días pizza, pasta, lasaña, non hai 10 moito máis. meses pódense facer moi longos. Claro. Que se considera comida sana nun entorno como Italia? Non sei, unha ensalada, Bueno, quizás, non? Claro, Vale, pero ti vas para casa, para eso ibas para casa, non? Sí, a comida italiana, cando logras fuxir do estereotipo da pasta e da pizza, a comida italiana é brutal. Brutal, e pode ser super sana. Sí. Todo o que teñen de ensaladas, todo o que teñen de Sí. carnes, é Claro, é brutal. que eu non como carne, entón como que xa iba un pouco limitado. Sí.
Pero bueno, sí que ensalada sí que as fan moi ben tamén. A min pareceme moi interesante. Bueno, pois este é o inicio desta experiencia de Juan Ares, compañero da Televisión de Galicia, que estivo 10 meses vivindo en Roma. Imos ver moi polo miúdo como se vai, como fixo para intentar poder estar estudiando un tempiño ali. Imos ver tamén algún truquiño máis, pero antes imos ver que nos conta Dani coas súas trebelladas e a súa mochila. En Lambóns de Viaxe, Trebelladas na mochila, con Dani Portela. Así que imos con Dani, coas súas trebelladas na súa mochila. Estou super tentado a comprar, a mercar a mochila esta de airbag que comentaches hai unhas cuantas semanas. Esa que se desinfla. Sí, a que metes a roupa a presión. Aínda que xa vin, para eso, xa vin bolsiñas directamente que sí que traen o aspirador, o portátil este para facer ti a túa propia maleta, simplemente meterlle esa bolsiña. Sí, como solución. Vai evoluciona moitísimo. Sobre todo se viesas a sitios de inverno e o tal. Claro. Veña, vamos. Hai un programador irlandés que se chama Adam Lynch. Un día de decembro de 2020 de sobremesa co seu pai e o seu tío empezaron a fachendear de quen coñecía mellor a súa área de Cork. Unha cousa levou a outra e acabaron utilizando Google Maps para comprobar quen deles coñecía mellor a súa zona. E un deles preguntou: poderías convertir isto nun xogo de mesa? E o noso programador decidiu convertilo nun agasallo para o seu pai dese mesmo Nadal. E así naceu como a palma da man, en inglés é backofyourhand.com. Resistou outro proceso de creación nunha especie de diario de programación moi interesante e nada técnico e moi ben explicadiño. Normalmente, nesta sección falamos de elementos que poden axudarnos a coñecer lugares que visitamos, pero neste caso é exactamente o contrario. É un xogo para saber canto coñecemos da nosa área. Entón, o xogo ten dous modos, un individual e outro con amigos. Entón, podemos darlle permiso ao navegador para que detecte a nosa localización e así determine a área na que xogar automáticamente, ou podemos decirllenos o lugar no que queremos competir. Entón, tamén podemos determinar o nivel de dificultade. E o nivel de dificultade é turista, residente ou taxista. Está guai. O sea, taxista é claro, o Premium Plus. O nivel, no modo turista aparecerán lugares emblemáticos e as rúas principais. No modo residente aparecen as mesmas cousas que na de turista, pero con algunhas rúas menores. E no modo turista está o máis pequeno curruncho que en inglés se chama Every Nook and Cranny, que literalmente é cada recanto e cada buraco. Ok. Vale. Entón, tamén se pode determinar o radio da área de competición e cantas preguntas se poden facer por ronda. Isto pode ser entretido para avaliar o coñecemento dun mesmo na zona, pero interesante, ven cando lle activas a opción de xogar con amigos. Aquí xa empezamos a picarnos. Sí. Entón, o xogo proporciona... É que un día deberíamos facer isto. O xogo proporciona unha ligazón a que lle pasas aos amigos, ainda que sexa por WhatsApp, e cando queres ti, daslle a comezar. E o xogo unha competición nun mapa sen nomes, a ver quen se aproxima máis á rúa por proposta, ou á praza, ou o que sexa. Entón, como resultado, dá unha porcentaxe de aproximación. Entón, cando, imagínate, son 5 preguntas, cando rematas esas 5 preguntas, sumas porcentaxes e fai a porcentaxe das porcentaxes, e dá como resultado un número. Entón, quen teña un número máis alto, gaña. Ven a ser unha versión amable e gratuita do GeoGuessr, do que falamos algunha vez, pero no modo competitivo, e un chisquiño máis sinxelo. E podes xogar tanto en móvil como en ordenador de xeito simultáneo. Sí, estou mirando agora, é super chulo. Se queres o único mover, por exemplo, estaba pensando agora, imagínate que vas con un colega, no teu caso a tua compañeira amiga de Noia, como se chamaba? Raquel, imagina que Juan vai con Raquel ata Roma e a chegar o circuliño que che sae en Back of Your Hand, a chegar o circuliño ata a zona de Roma e simplemente darlle xogar con amigos. E aí empezan a salir preguntas para intentar localizar un lugar, unha rúa. E entón, quen vaya máis rápido tamén leva máis puntos.
E guai, está chulo isto, Claro, E incluso para viaxes nos que, imagínate, voos destes, necesitas internet para isto? Sí, claro. Porque se non estaba pensando en voos destes que son super longos, cando tes que ir con xente, non sabes máis que facer, a ver, a que destino vou? Vamos aprendendo, Claro, sí, vou sí. ir a Ruanda. Que Sí. sabemos de Ruanda, E empezar a xogar todos, pásase moito máis rápido o tempo. Está moi guai este Back of Your Hand. Back of your hand. Porque a expresión se coñécese como a palma da man, como back of your hand. E o certo que é super sinxelo, gratuito, moi doado de xogar, non? E isto Calquera empezou por pode unha xogar. Agárrame o cubata, non? Sí, bueno, supoño que sería cunhas cantas Guinness ali de Sí, está sobremesa. chula a historia que un programador irlandés, Adam Lynch, que Adam cun, Lynch, cun sí. colega empezou a decir a ver Non, quen co seu coñece, tío e o seu pai, porque a ver quen coñecía máis de Cork. eran transportistas e desta competitividade masculina Pero que innecesaria. todos tivemos na casa esta conversación no Nadal de si, home, si, xa sabes onde ves o semáforo non sei que. Claro, onde- non te perda. Non te exactamente. E aí depois, cago en Dios, vou facer Pues, vou facer un este xogo. podía chamarse Non te perda en Galicia, versión Sí. galega. Que guai, que guai. Sí, pero podíamos medilo por carballos, non? Tamén, ou por Ferrados. Cale o carballo que queda máis cerca. Vale, está moi chulo. Moi ben, graciñas, Dani. De nada. Lambóns de viaxe. Contanos a túa viaxe no noso Instagram @lambónsdeviaxe. Il prato è verde, più verde, più verde. Sempre più verde. Sempre più verde. E il cielo è blu, blu, blu. Molto più blu. Ancora più blu. Ehi, ma che ci fai qui da queste parti? Quanto resti e quando parti? Ci sarà tempo dai per salutarci, non mi dire che ho fatto tardi. Siamo tutti zombie col telefono in mano, sogni che si perdono in mare, figli di un deserto lontano, zitti non ne posso parlare. Ai miei figli cosa dirò? Benvenuti nel Truman Show, non mi chiedere come sto, vorrei andare via però la strada non porta a casa, se la tua casa non sai qual è. Ma il prato è verde, più verde, più verde. Sempre più verde. Sempre più verde. E il cielo è blu, blu, blu. Molto più blu. Ancora più blu. Non mi sento tanto bene, però sto già meglio se mi fai vedere il mondo come lo vedi. Lambos de viaxe, capítulo 115, hoxe en Roma, con Juan Aras, compañeiro de Televisión de Galicia, que viviu ali 10 meses. Imos xa de cheo a visitar un pouquiño Roma, por si algún de nós quere ir en algún momento. Roma é unha cidade que, Juan, ten, se queres ir unha fin de semana, unha semana, 15 días, ou se queres estar un mes, non? Totalmente. Ten plan para todo o que ti queiras estendelo, 100%. non? Canto máis tempo, mellor, eso sí. Porque ten para ver, vamos. Si Pues pode eso. ser un pouco estresante se queres ir solo 3 días a Roma. A ver, si te quedas solo cos sitios máis turísticos e máis visitados, se queres facer o recorrido turista normal e corriente, pues igual en 3 días dache tempo, porque vas polo centro histórico e está todo seguido, sabes, está moi cerca. Pero eu recomendo que se podes ir mínimo unha semana que vayas, porque vale a pena e vas ter cousas que facer todos os días. Sí, unha semana... Bueno, tamén estiveches en Roma, non? No. É que... Eu lembro que pode ser un pouco estresante como turista pode ser un pouco estresante porque un día inteiro, unha maña inteira perdela casi seguro no Vaticano, non? 100%, nos museos xa solo, Cada vez que sitúas un museo na túa ruta perdes prácticamente medio día. totalmente. Non só polo museo, sino por todas as colas que hai habitualmente, todo Total, isto, non? sí, sí. Se Mellor chego- ir con reserva. Se che gustan as compras, tamén perdes a tarde. Se che gusta despois os aperitivos, tes que estar unha hora nun sitio, non? Totalmente, que iso. non dá, non dá. As cousas que facer, vamos, por todas partes. Non dá. Bueno, Todo día. como fuches a Roma ti? En avión desde onde? En avión desde Santiago, Directo. sí. Vale, sabedes que eso vai variando as rutas, pero que case sempre mínimo, case sempre en algún momento pode haber desde Santiago ou desde Galicia, en moitas ocasións hai voo directo, senón mínimo, o sitio máis cercano case sempre é o Porto, O non? Porto, sí, sempre ten moitas conexións. Para non ter que facer un primeiro salto xa en avión, vale? Ali hai varios aeroportos. No principal, que vais á cidade,
que formas temos de baixar a cidade? Porque isto é unha pregunta chorra, pero en moitas ocasións é casi máis caro baixar en taxi desde o aeroporto á cidade que o que nos costa o avión. Sí, creo que están Fiumicino e Champino, non? E creo que o máis tal é o de Fiumicino, o máis que ten máis xente. E creo que a forma máis sinxela é coller un bus destes transfer que te levan directamente ao centro da cidade e listo, porque taxi podes collelo, pero vai sair moito máis caro, e hai buses, eu creo que cada pouco tempo. Se che deixa o taxi ou o bus a máis de 1 kilómetro do teu hotel, como é Roma para ir con maletas? Para ir con maletas complicado, porque as rúas empedradas, a calzada romana non é moi cómodo para levar unha maleta con rodas. Entón... Claro, porque daquela non había maleta con rodas, non? Digo eu. Claro, había carros e sí, tal, pero pouco. maletas con rodas non había, non? Bueno, non recomendo moito iso. É mellor igual coller un bus ou un metro e que che deixe, vamos, na porta do hotel, se pode. Porque senón, complicado. Sobre todo se vas moi cargado, que eu iba para quedarme 10 meses, entón imagina. Vale, se volves como turista, onde aconsellas? Onde? En barrio, vale? Sabendo que eres un tipo moi novo, que asumo que che gusta eso aperitivo, que probablemente che guste un pouco a vida nocturna, porque che gusta pasear e todo isto, para un tipo de viaxe como o teu, en que localización, en que barrio, con todo o grande que é Roma, en que barrio aconsellas quedarte? Para ir de turista como De turista, un par de sí, días... A ver, a mí encántame Trastevere. A zona de Trastevere, bueno, que cada vez é máis e máis turística, antes non era tanto, pero é unha zona espectacular para quedarse, e logo, a ver, se topas un bo hotel ou un bo apartamento no centro histórico, tamén podes flipar, pero claro, os prezos van a ser moito máis altos. Entón, a ver, eu creo que podes chegar ben a Roma, o sea, ao centro de Roma desde calquer sitio, porque está bastante ben conectado co metro. Entón, non sabría decir, en función un pouco do presuposto que leves ti. Sí, pero en principio se podías escoller ti, Eu iría directamente para o centro. Como é de grande Trastevere? Porque sí que cento que todo o mundo di que Trastevere está xenial, pero logo cando camiñas por aí parece como se fosen só 3 rúas. Non... Sí, en realidade non é tan grande, pero como que ten tanto encanto e hai tantas cousas que facer, e ten tantos restaurantes, tal, é como, logo ten todo o paseo tamén ao lado do Tíber, entón é como, non é demasiado grande, pero como que che dá tempo a quedarte por aí e perderte, entón vale moitísimo a pena. A min, se tivese que escoller eu, que tamén me coincido moito contigo, e queres estar un poquinho máis no centro, é que estaría moi pegadiño. A miña elección, cando fun, sempre foi Campo di Fiore, un poquinho antes de Piachanabona, sí. porque estás precisamente xusto a un paso de Trastevere, que ao final é onde vas a ir a facer, digamos, o tardeo, o que sexa. Total. A nada que viches o centro, é un sitio moi amigable para facer eso, para tomar aperitivo e todo isto, e disfrutar deso, do que nos gusta a nós ao final os galegos, que tomar unha caña e onde estaban... Pero el spritz. Claro, e onde estaba aquí a caña coa tapa, ali o pelo spritz co aperitivo, non? Sí. É un pouco que se fai ali, pero o espírito é parecido. Esa é unha moi boa zona para facelo. Sí que é certo que os precios xa cambian un poquinho a medida que cruzas o Tíber, non? Claro, sí, eu creo que rolle na zona na que estou eu, o sea, na que vivía eu máis preto do Vaticano, ou estar ao outro lado do río, era un pelín máis barato, pero claro, depende moito do barrio tamén. Entón, eu iso, creo que en función do presuposto e da antelación co que collas o apartamento ou hotel, pois, a ver, canto máis cerca do centro, mellor. Pero vale, iso. e acabas de sacar o seguinte tema importante. Para Italia, para Roma neste caso, manexando os prezos, e máis ou menos vendo como o que ofrece cada un, polo mesmo prezo escollerías apartamento ou hotel? A ver, eu sempre son máis de apartamento, pola liberdade que che dá, tens a cociña, tens o baño, estás ti aí só. Entón, eu, cando vieron meus pais a visitarme, e busqueilles eu o piso onde quedarse, e collinlles aí un bo apartamento, o sea, unha habitación para eles tal, e estaban moi tranquilos. Entón, non sei, non visitei moitos hotéis en Roma, entón non che sei moi ben dicir, pero eu recomendo máis apartamento. E coñeces algunha páxina diferente Airbnb que poida recomendar ou monopoliza nestes momentos absolutamente todos os apartamentos? Sí, eu creo que lle buscara por Airbnb ou mesmo por Booking, pero sí, as típicas. Vale. Así que comentamos aquí algunha vez que cando aínda en Italia, o sea, cando aínda non existían apartamentos en Booking e aínda non existía Airbnb, que é un modelo posterior, xa había moitos anos que Roma tiña unhas primeiras páxinas de apartamento que se chamaban Rental in Rome, que despois empezaron a expandirse a outras cidades e funcionaban realmente ben. Eu Carlos, se tivese que aconsellar, probablemente para Roma sempre escollería un apartamento, porque hai casas realmente fermosísimas, están casi todas moi ben. É complicado comparar, pero para nós, para os galegos, pasa un pouco parecido ao de Oporto. En Porto hai uns pedazos de apartamento que flipas, a prezos que son algo máis baratos que os hotéis. Ali
tal e como lembro eu, eran moito máis barato que os hotéis, os apartamentos, e realmente son casoplóns Sí, espectaculares. A maioría. espectaculares. O problema que podes ter en moitas cidades cando pasa isto é se é inseguro ou non. Non lembro que fose insegura a zona centro de Roma, non? No, para nada. No. Adoita ser relativamente sinxelo, non? Pero E seguro a nivel vial tamén. Porque falan de que andar por Roma hai que andarse con ollo, porque os coches van por onde non deben. Sí, claro, pero polo centro histórico do que estamos falando, por aí non están permitidos os coches, na maioría de rúas, pero logo sí que é certo que a fama que teñen os italianos de conducir mal, vamos, é certa e eu corroborei no 100%. Claro, eles din que ti andas mal. Sí, pero para eles eu creo que os pasos de cebra non existen. Claro. Non existen porque parábame aí diante a ver esperando a que parasen e non había maneira. Sí, claro. iban. Tiñame que meter a lo loco para que parasen, senón imposible. Bueno, pois máis ou menos sabemos un pouco como manexarnos por Roma neste momento, e sí que para os sitios de interés, se quixésemos agora facer nesta fase do programa, vale, Juan? Se queremos que nos digas, veña, para esa excursión de 4 días, como nos organizarías, ti que viviches ali 10 meses, como nos organizarías desde a visión de Juan, non temos que ver todo o que pon nas guías, senón o que ti verías e o que ti descartarías. Bueno, pues eu podo vos facer un pouco o tour que lle fixen aos meus pais así cando viñeron. Perfecto, que veña. Básicamente son, bueno, os lugares típicos e que por moi turísticos que sexan tes que visitalos sí ou sí. Tes que ir a Fontana de Trevi, tes que ir ao Coliseo, tes que ir ao Foro Romano, tes que tirarte mínimo unha mañá no Vaticano, ir aos museos vaticanos porque tamén son espectaculares. E aí depende da visita que queres facer. Se queres ir cunha visita guiada xa te podes tirar aí horas e horas e horas, ou ir máis por libre e, bueno, levar o tío o teu ritmo. E despois, pois... Vale, perdón por interrumpirte, pero citaches dous sitios que son realmente estresantes a veces. Un é a visita ao Vaticano. Sí. Claro, vai con reserva. E eso vou, como se fai para... É imposible evitar as colas, pero para ter a menor cola posible de espera, como se pode facer? Pois collendo, eu creo que para ir ao museo podes comprar a entrada anticipada e entón toda esa cola que hai ao principio que se estende por toda a rúa, creo que a podes saltar. Que aínda así seguramente fagas cola igualmente, pero non tanta. Pero hai dúas colas distintas? Eu penso que sí, Vale, isto é importante porque se ides ao Vaticano probablemente veredes que, depende a hora que poidas chegar a ir, hai un momento no que dá a volta toda a mazá prácticamente a cola. Sí. Si levas a entrada, é interesante que saibas que seguramente hai outra cola máis rápida, que non tes que esperar a cola de que vai por toda a mazá. Exacto, o sea, non estou 100% seguro diso, pero eu diría que sí. Vale. Sempre que poidas, compra entrada antes. E logo para entrar no Vaticano, para eso sí que, o sea, na iglesia, na basílica, para eso sí que non hai entrada porque é un sitio de culto gratis e eso sí que vas ter que facer cola, pero bueno, é unha visita máis pequena, entrar á igrexa, vela e non tardas as 3 horas que podes botar nos museos. Vale. A outra que comentabas era, por exemplo, a Fontana de Trevi, que é dos sitios nos que como hai unha reducción de espacio claro, está sempre petado de xente, pero petado que non se cabe. Sí. Hai algunha hora do día na que é recomendable ir ou vayas a hora que vayas están a mesma xente todo o rato ali? A ver, si tes as ganas de levantarte ás 5 da mañá ou ás 4 da mañá para ir, igual atopas máis valeira do usual, pero vas a topar xente sempre 100%, porque a Fontana de Trevi é ese sitio de Roma que sempre vai estar petado, que dá igual a hora. E sobre o que comentaba Dani antes da inseguridade, falábamos simplemente polo momento das noites e dos apartamentos. Dis que na zona centro é totalmente seguro. Dos coches pola rúa, que hai que ter un pouquiño de cuidado porque van un pouco a súa bola. Sí. Nas aglomeracións de turistas hai que ter cuidado con que che poidan roubar a carteira ou algo, ou no tempo que ti estiveches non detectaches que fose unha cidade especialmente insegura comparada con outras? No, a verdade que non me pareceu. Claro que, o sea, depende do barrio polo que te movas e tal, pero isto que se fala moito agora de Barcelona, de os carteristas e tal, eu en Roma iso non o vivín tanto, a verdade. Non me pareceu super insegura. Non escoitaches unha señora berrando "Attenzione Pippo que..." Pero esa é en Florencia, ¿no? Eu creo que fora en Florencia ou en Venecia ou algo así, entón... Ai, acaba de caerse un mito. No, a ver, habrá ladróns, pero como en todas as cidades. Sí, claro. Bueno. Estabas contando o que hai que facer en 2-3 días, contando a excursión que lle montaches ti aos teus pais cando foron visitarte.
aclaraches que fostes ver o Coliseo, o Foro Romano, a Claro. Fontana de Trevi, que estivestes unha mañá enteira no Vaticano. Isto nos dá xa que levamos como día e medio de excursión. Que outras cousas se pode facer se vas 3 días a Roma? Bueno, é que iso, paseando polo centro histórico xa vas dun sitio a outro, é moi sinxelo moverte. Entón, Piazza Navona, mitiquísima tamén, Castelo de San Ángelo, que máis? Hai, eso, que falabades antes, que hai non sei cantas fontes en Roma, que é a cidade con máis fontes de todo o mundo. Es que as fontes en Roma son espectaculares, e a min especialmente como que sempre me gustaron as fontes, non sei por qué. E hai unha que recomendo moitísimo e que non está no itinerario habitual de turista, pero é xusto encima de Trastevere, que se chama a Fontana dell'Acqua Paola, e desde aí tes unhas vistas de Roma increíbles, e non é tan espectacular como a Fontana di Trevi, pero ainda así é unha pasada de sitio. E hai menos xente. E hai menos xente tamén porque tens que subir camiñando unha costa bastante empinada, entón igual non lle apetece a todo o mundo. Pero bueno, eu recomendo un montón. E non sei se viste desa a película La Gran Belleza, que está toda ambientada en Roma, de Sorrentino, e hai unha escena, ao principio da película comeza nesa fonte, rodouse aí. E a min aí, a partir de aí enamoreime. Vale, o sea, un dos sitios favoritos que non está habitualmente na ruta é a fonte de, dicías? Del Acqua Paola, non sei... Del Acqua Paola. Como se bueno, del agua de Paolos, de Pablo, supoño, de Pabla. Non sei como se traduce. A fonte da Acqua Paola, Sí. moi ben. Está guai. Que máis cousiñas nos recomendas para facer ali? Pois, evidentemente, tamén Piazza di España, a Escaleira. Ali pasou ali na Piazza de España, xusto en fronte, está a Embaixada de España, non? Sí, de feito o nome da plaza é por iso. Eu cando estiven ali a penúltima vez, creo, cruceime con Paco Vázquez, que daquela era embaixador. claro. Paco Vázquez, o exalcalde da Coruña. É verdade. E o tipo iba pola vía Condotti, que é a Rúa das Compras, que está Sí. que remata xusto en Plaza de España. E nós, claro, como gilipollas que somos, pois parámoslo. E de Paco Vázquez, somos de Galicia. E o tío parouse, falou con nos un anaquiño encantador. E preguntámoslle, porque sabedes que hai a teoría de que hai un fantasma na embaixada de España, nese edificio. E preguntamos, e dixo, Paco Vázquez, estás coitando, podes chamar en directo se queres a Lambóns de viaxe. Lambóns misteriosos. Dixo, ai, moi ao galego, pero hai fantasma, ai. E colleu marcho, tranquilamente, pola vía Condotti. Pois non me sabía esa historia, eh? Sí, bueno, xusto daquela saíra un par de programas destes de... Do misterio. Sí, Tristan Breaker, un destes que había naquela época. Ostras. E comentaron que había un fantasma. Ostras. Pero será un fantasma bo. Non teño ni idea. Home, a Paco Vázquez non lle asustaba moito. Mira, aquí dentro das visitas recomendables dis de ir a Cinecittà. Sí. Eso está no centro de Roma? Non, eso está nas aforas cerca do aeroporto. E que Cinecittà? Cinecittà son os estudos de cine de Roma, que é como era cando estaba Hollywood en Estados Unidos, había Cinecittà en Italia, era como o equiparable, ¿no? Que tiñamos aquí en Europa. E rodáronse moitísimas películas míticas, plan Cleopatra de Elizabeth Taylor e moitísimas series. Hai unha serie de HBO que se chama Roma, que fala de todo iso, e rodouse aí tamén. Entón, claro, igual se vas solamente 3 días non é unha das visitas obligatorias, pero se te quedas un tempo máis, eu recomendo bastante ir, sobre todo se eres cinéfilo ou fan do audiovisual. E o museo, que se pode ver no museo? No museo hai como un montón de cousas de Fellini, sobre todo, e despois de eso, de artiluxos e de vestiario, de películas míticas, que agora mesmo non recordo moitas máis, pero seguramente se busques vas a coñecer un montón de películas que se rodaron nesos estudos. E hai o famoso estudo 54, creo, ou estudio 5, que é Onde estamos nós agora? Pois o mesmo. E aí onde rodou Fellini un montón de películas super icónicas da súa filmografía. Unha das cousas que teñen este tipo de cidades é sempre un montón de parques, verdade? Sí. E a sensación que temos aquí en Lambos de Viaxe a veces cando falamos con moitos viaxeiros é que hai en ocasións na que hai unha excesiva venta comercial de visitas aos nosos parques e que ao final algúns son moi parecidos aos outros. En Roma hai un montón de parques. Moitísimos. É recomendable ver todos ou destacarías un par deles que sí ou sí hai que ver? No, que
Si queres velos todos xa te tens que quedar ali eso, mínimo un ano, porque é imposible, hai moitísimos. Pero evidentemente Vila Borghese tens que ir, é o máis coñecido da cidade, ten unhas vistas do Vaticano espectaculares, e está a Galería Borghese tamén, que é un pequeno museo pero que ten esculturas increíbles. E despois eu apuntei por aquí tamén a de Vila Doria Pamphili, que non sei moi ben como se pronuncia, pero este é como o máis grande de Roma e ten aí como un antigo edificio que non sei se era un palacio de non sei quen, pero é espectacular, e un montón de fontes, evidentemente hai fontes por todas partes, e ese tamén o recomendo un montón. E despois ten que vilas hai moitísimas, entonces non recomendo ir a todas porque non che dá tempo, claro. E ao final, a ver, ves un parque e tampouco parques tamén temos aquí, quero dicir, será vale, por arte. Estás un pouco aproximándote a teoría máis ou menos de media. O sea, si podes ver mínimo estes dous, vale. O Vila Borghese, que está no centro e chegas andando, e o problema do Doria Pamphili é que está nas aforas, entón vale. non che cadra tanto de camiño, sí. Vale, teño entendido que tes uns sitios favoritos despois de estar ali vivindo 10 meses e despois da ansia que che deu poder sair do confinamento, poder por fin sair dese piso que estaba preto do Vaticano, sí. Tes algúns sitios que che gustaban un montón. Un deles xa non lo comentaches, que é a Fontana di Lacqua de Paola, na zona de Trastevere, nunha zona alta, na que hai unhas vistas fermosísimas. Que outros dous sitios quedan na túa memoria como sitios favoritos de Roma? Pois xusto tamén da película desta que vos falei antes, de La Grande Bellezza, está o Giardino de Ghiaranci, que é o Xardín dos Naranxos, que é como uns dos rincóns secretos de Roma, porque hai como unha pequena pechadura nunha porta desde a que ves xusto a cúpula da Basílica de San Pedro. Entón é como bueno, ahora xa cada vez é máis coñecido e fanse bastantes colas para velo, pero é como un sitio, un recuncho moi bonito, estás aí no medio de naranxos e de repente postas así por unha pechadura e ves xusto a cúpula. Está como perfectamente pensado para que sexa así. E despois, se eres como a min, que che encantan as compras de segunda man e todos os mercadillos e tal, se che cadra un domingo tens que ir a Porta Portese, que é en Trastevere tamén, e ese é un mercadillo máis espectacular no que estiven na vida. Por que? Que acontece ali? Non é o que acontece, é que é inmenso, é que non che dá tempo a velo todo, e tes roupa, tes discos, tes películas, tes muebles, é que é unha pasada, hai de todo. E eu iba casi todos os domingos e comprábame roupa que non era falsa, era como de marca, moi barata. E moi ben. Que fixeches con todas esas compras para volver para casa? Pois contactar cunha empresa de mensaxería e mandar caixas, porque senón era imposible. Esta é unha boa pregunta, porque a moitos sí que tamén lles pasa. Sí, vale, sí. E como aquí, como non cobramos nada, podemos dicir as cousas. Entón, con que empresa contactaches? Non me acordo exactamente do nome, pero eso, era imposible. Lembras máis ou menos cantos kilos e canto che custou? Non sei, igual paguei 80 euros ou así. Mandaches un montón de cousas. Sí, caixas cheas e cheas, porque que senón era imposible. Tiñas soco na casa despois? Tiña. Tiñas, vale. Fallado. Vale. Por fallado, porque senón sí. Foron directamente para arriba. Vale. Está moi ben. Quédanos algunhas cousas moi importantes, como falábamos antes, parte de Roma, ademais de visitala, de vela, comela e bebela, non? Contanos as túas recomendacións de sitios nos que picar algo ou comer ou facer o aperitivo. Pois eu para comer, bueno, que como que xa quedou claro que son enamorado da zona de Trastevere e recomendo especialmente o Tonarello, que é un restaurante típico de ali moi rico. Onde está? Está en Trastevere, non me acordo exactamente do nome da rúa, pero está por aí. E despois o Carlomenta é moi barato, é do que vos falaba, que igual por 4 euros tiñes unha pizza inteira e, a ver, igual non é o mellor restaurante de Roma a nivel calidade, pero vamos, de presuposto para un estudiante está perfecto e comes ben. E despois recomendo moito tamén a comida de coller pola rúa, tipo os suplís e as aranchinas. Que son? Pois son como unhas croquetas, diríamos aquí, pero con arroz, e as aranchinas creo que son máis típicas de Sicilia e son de distintos sabores, pero o suplí é típico romano e suele levar como arroz e salsa de tomate e non sempre, pero a veces tamén lle meten como mozzarella e carne. É como unha albóndiga, pero sí, deconstruída para dentro. Sí, e con arroz levan todos e eso está espectacular. É o que máis boto de menos de comida de feito. Pues... E a cantos hai? A cada bola desas hai? Cantos hai? Sí, máis ou menos. Pues, menos de 2 euros, vale, igual vale. Un con algo, por aí.
Como coller un anaco de empanada ou algo Sí, así. sí. E as aranchinas sí que hai de moitísimos sabores e con un montón de queixos distintos, co gorgonzola e así, espectacular. Sei que non é moi habitual, pero para os que vivades en Santiago, hai un sitio en Santiago que é de xente que vivía en Roma, que son de xente romana que se viu para Santiago, que se chama 60-90, que está na Praza de Galicia, e teñen todas este tipo de cousas que está comentando agora mesmo Juan. Se tedes o que dicía antes, se queredes sair nalgún momento solo da pizza e da pasta, que saibades que son xente que xa tiña un restaurante ali, agora, por motivos da vida, están en Santiago, fan este tipo de comida, e polo menos a eles, desde logo, sí que se lle ve na cara que les lembra a cando estaban en Roma con moita máis calor e menos chuvia que aquí en Santiago. Comida con morriña, non? Claro. Enriquecido con morriña. Non o coñecía, Un pouquiño así. Pois sí, bueno, dicía outra vez con risco de que se saiba, pero é que gustame moito. O 60-90, vale? Na Praza de Galicia aquí en Santiago, a verdade que está moi chulo o sitio, se come super ben. Non sabemos ningún sitio de aperitivo, ou non estaba o teu peto para facer aperitivos? Si estaba, Primeiro pero... lembramos un poquinho que é o aperitivo, vale? Por se alguén non escoitou outros programas, que onde aquí salimos de tapas e de cañas pois o solpor, o de viños, vale? En Italia faise o aperitivo, que normalmente é con, se eres xenuino, eres con un Spritz Aperol, non? Con un Aperol Spritz, non sei moi ben como se pronuncia, que a veces tamén se fai de Campari, non? Sí, exacto, son os máis típicos. É unha especie de vermú ou algo así, non? Claro, é un pouquiño máis caro, ou bastante máis caro que unha caña ou que un viño, non? Pero en moitos sitios hai unha especie de como mini buffet para pasar ali, pois, eso, esas 2 horas ata que se pon o sol, charlar cos colegas, non? Non me recordo agora exactamente de ningún nome de ningún restaurante en específico, pero sí que fíxeno bastantes veces. E como filtras cando, por exemplo, vas por Trastevere para saber cal está facendo aperitivo e en cal non o fan e pas para cenar? Hai que preguntar? Sí, tens que preguntar máis ben, pero bueno, eu creo que xa o ves aí, se están comendo... Se están de pé, fijo que... Claro, se están de pé, están co aperitivo 100%. Tamén acabamos de acordar dunha cervecería en Trastevere, que paseime todo Erasmus en Trastevere, non saín de aí, que se chama San Calisto, e é típica de xente xoven de Roma e tal que vai ali, e aí a cerveza está por 2,50 ou algo así. Porque unha cervexa normal canto costa ali? O canto costaba? Claro, que... igual mínimo 5 euros unha xarra de cerveza. Pues claro. A diferencia é sustancial. Este sitio hai que lembralo, isto é moi importante. Sí, cando descubrín este cervexa sitio... a 2,5 euros en Roma. Por aí. En donde? San Calisto, Trastevere, ao lado da plaza máis importante de Trastevere. Por nos días estos de verán debe entrar ben unha cando fai calor, cuidado, E é como moi gracioso porque ti entras no sitio e está como un señor moi maior nunha mesa, como nunha caixa, e pagas antes de pedir. Nunha caixa de cobro, vale. Claro. Entón ti pagas aí, dache o ticket e pides. E é como que, non sei se levará como moitísimos anos ese bar, pero recomendo moito. É como un vale. Sí, el como que ti entras aí e vete tal, vas onde el, pagas ya a cerveza, dache o ticket e vas a pedir a barra. Vale. E está sempre o mesmo señor, que non sei cantos anos terá xa, pero espero que siga vivo. Algún plato favorito de cando estabas ali e comías en restaurantes? Pois gustame moito a pasta cacio pepe. Pasta cacio pepe? Sí, típica de Roma tamén, que con pimenta negra e con queixo típico romano que é o pecorino. O pecorino este que como de ovella, non? Uf, que rico. Sí. Pero con pimenta negra isto ten que ir picante, non? Depende canto lle botes. Vale. É o gusto. Sí, pero... Tes o pimenteiro e botas de ti? No, pero ti podes decir o camareiro se queres moito pouco. Vale. A min como me gusta bastante non... Quedanos unha obrigatoria. Obviamente xa falamos da comida, dos restaurantes, falamos do aperitivo. En Roma hai que tomar xeado en algún momento. En Roma hai que tomar xeado. Algúna xuxerencia, algúna suxestión para o xeado? O meu sitio favorito de xeado non está como nas guías máis típicas porque non atopei por aí, pero chamase Frigidarium e está como moi preto de Piazza Navona e é un xeado espectacular de rico. Frigidarium. Encima este moi céntrico. Sí. E aparte, se queres, é bastante barato, non é
non é un presuposto moi exagerado. E se queres como que che poden botar chocolate por riba e metenche unha galleta tamén ao xeado. Para. O sea, eu aí iba como cada día si podía. É que isto daba igual a que hora os tedes escoitando, sabes que Lambóns de Viaxe depende de si é verán, de si é festivo ou cando se pode escoitar ás 6 da mañá, ás 12, ás 9 da noite, da igual. Isto agora mesmo estamos salivando todos, fijo. Sí. E recomendo o sabor de pistacho dese sitio, que estaba espectacular. Pistacho, claro O chocolate e pistacho son os teus aí. Bueno, suelo pedir limón sempre. Limón e pistacho, claro. Porque o calor que fai en Roma en verán, mima. Sí, importante, Sí. Importante. Isto ve moi ben para, nos últimos minutos, ver que saídas podes facer fora. Se alguén se baixa unha semana e quere marchar, este é o único programa no que eu, que digo moitos tacos, podo dicir tranquilamente, podemos ir a Ostia, non? Podemos ir a Ostia. Sí? Onde está Ostia? Pois Ostia está como moi preto de Roma e de feito podes coller un tren que é prácticamente como se colles o Cercanías en Madrid, pois é un metro así moi económico e tal, e vas a Ostia, que non é un sitio especialmente bonito, pero bueno, tes praia cerca de Roma. Vale, a praia máis sí, que queda máis preto de Roma. E como é esa Sí. praia? Está petada de xente ou non? Non tanto, non te creas. Pero, bueno, polo menos na época na que fun eu, que igual fun como en E había setembro. COVID, Non, foi antes. Pero despois... É privada a praia? Non era. Polo menos na época na que fun eu, porque xa era como temporada baixa, non era como verán. Vale. O sea que as praias son privadas, son o verán puro e logo... Que non o sei, Vale, a verdad. perdón. Eso non o sei. Bueno, pero ti foches e había praia Había decente praia. Sí, non era un pueblo especialmente bonito, pero, bueno, tiña aí unhas ruínas bastante curiosas. Pero senón sí que hai un montón de lagos por Italia. E o lago de Bracciano creo que está como a igual 40-50 minutos de Roma, e tamén é unha parada espectacular. O sea, eu flipei porque a auga está super quente, e ademais bañabaste aí rodeado de cisnes, que eso era como, vamos, estar nunha película de fadas. Sí, que guai. Xa vimos un lago, vimos a praia, o que ten na casi todas as cidades importantes de Roma e preto algunha vila moi pequeniña con encanto, preciosa para ir. Algunha recomendación? Unha vila que unha casa grande, como un pazo ou algo así. O sea, as vilas que hai en Roma chamanlle o parque, pero neste caso a vila da que falo é como un palacio con xardíns espectaculares, que son... Sería un pazo o que aquí en Galicia se parece un pazo. Un pazo, unha casa grande con moita historia, moito ornamento tal, e ademais meteslle uns xardíns cheos de fontes, cheos de vegetación, e unha das máis coñecidas de Italia é a vila de Este, que está en Tivoli, e creo que está desde 2001-2002 como recoñecida pola UNESCO, porque é unha visita, vamos, que te quedas flipando, é como os xardíns de Versalles, versión reducida, pero vale moito a pena ir. E está en, onde? Está en Tivoli. A canto está Tivoli máis ou menos? Eu creo que tamén 40 minutiños. Sí. Podes chegar tamén en tren. Sí, penso que sí. Vale. Sí, pero reservade tamén. Bueno, pois quédanos un minutiño antes de rematar para repasar o último estereotipo. Juan, ti con cantos anos fuches cantos anos tiñas cando fuches? 19. Bueno, hai un vamos a montar ou desmontar estereotipos, vale? Vale. Canto de ligóns son os italianos e as italianas? Eu creo que somos máis ligóns. Tempo podemos parar, eu creo que somos máis ligóns os españois. Sí? Sí. Que tamén é certo que eu ali non me relacionei tanto con italianos como con máis xente de Erasmus, de outros países. Porque son vale, pois veña agora a pregunta en serio, son pechados para Sí, meternos no círculo de xente a min gostou, xente estranxeira. De feito que non vin dali con ninguna amizade italiana, sabes? E iso sí que me deu bastante pena. Pero bueno, en xeral creo que sí que teñen bastante fama de ligóns, teñen moita fama de ser moi galáns tamén os homes, pero bueno, eu non o vivín tanto, a verdade. Non biches iso exactamente. E aprendiches italiano sin problemas? Aprendín italiano, fui ali sin ter nin idea de italiano. Ti non fixeches os deberes antes, non? Nada. E foi chegar ali e... rematando as palabras en i todas ao principio, poniendo así a man. Pero non me costou nada, en realidade, Sen casa, sen idioma, pero que pode sair mal? A mí sorprendeume moito. Sobre todo, unha universidade decidín cursar as asignaturas en italiano, non en inglés. E entendío todo perfectamente. E eu creo que, sobre todo, se falas galego, xa vas con esa ventaxa. O malo será... Sí.
Que guai, que bo programa. Juan Ares, moitísimas gracias. Cando Gracias a queiras vos. volves a contarnos outra viaxe. Vense xa por Italia, por onde queiras, vale? Por favor, eu estou encantado. Pois esperámoste moi pronto. Graciñas. Gracias. Dani Portela, gracias. Boa noite. A todos vos lambonciños, graciñas por estardes aí unha semana máis. Vémonos e escoitámonos aquí en 7 días en Lambóns de Viaxe na Radio Galega. Adeus. ¿A qué coño os dedicáis? Venís crecidos, qué fuerte jugáis. Os la meten y no os enteráis.